A Fundación Amigos de Galicia é unha entidade sen ánimo de lucro que ten como misión axudar a todas as persoas en risco de exclusión social de Galicia para traballar pola súa inclusión social e laboral. Traballamos día a día para asegurar que os nenos e as nenas teñan cubertas as súas necesidades básicas de alimentación, vestimenta, hixiene, escolarización e, por suposto, o seu dereito a non perder nunca a ilusión. Para iso levamos a cabo o Plan Integral de Loita contra a Pobreza e a Exclusión Social, prestando unha especial atención á infancia. Durante o 2018 atendemos as necesidades básicas de 14.106 menores de toda Galicia en risco de exclusión social. Pois a verdade é que me va moi ben, axúdame moito, porque eu estou sola ca nena, non é prácticamente traballo teño pouco, non teño moito, e venme ben porque a verdade é que a maioría das cousas que me veñen no paquete xa non as teño que comprar. Por exemplo, non sei, galletas, tal, por exemplo, cousas para a nena como leite, galletas e todo eso, e máis pastas, que ela tamén lle gusta moito. A Fundación organiza campañas específicas para todos os nenos e nenas que atende, como por exemplo en setembro a campaña nas súas mochilas os seus soños para recoller material escolar para que teñan para todo o curso, e en Nadal unha campaña de recollida de xoguetes pola cal se entregan un agasallo a todos os nenos de 0 a 8 anos. Durante o ano 2018 entregáronse 1.757 mochilas de material escolar en todo Galicia e 2.551 agasallos que foron entregados entre os menores de 0 a 8 anos na campaña de Nadal. Que hai muchos niños que non reciben regalos e si podemos poner un granito de arena para que algunos niños, por lo menos, aunque non llega a todos, a los que pueda llegar, para que sean felices y tengan su regalo de Navidad, ¿vale? Hacer una sonrisa a los niños. A Fundación Amigos de Galicia desenvolve campañas de recollida de tapóns para axudar a todos os nenos e nenas que teñen dificultades no seu desenvolvemento e que precisan dunha atención diaria para mellorar a súa saúde e para poder desenvolverse no seu entorno. Creo que es importante contribuir en la medida que puedas aportar a causas que son positivas, ¿no? que sabes que van a mejorar el bienestar, ¿no? La calidad de vida de las personas, y por poquito que puedas hacer, es importante que haciendo un trabajo sabiendo que va a tener un resultado para la gente al final. Non só traballamos na infancia con axuda directa, senón que o personal da Fundación Amigos de Galicia tamén se desplaza a moitos dos centros escolares de Galicia, tanto colexios como institutos, para sensibilizar aos nenos en cuestións tan importantes como a solidariedade ou a igualdade de xénero. Este tipo de charlas é moi importante para eles porque faiselle chegar o valor da solidariedade, explícaselle o funcionamento que ten unha asociación, unha fundación como Amigos de Galicia, a donde chega, son temas transversais que se traballan tamén na clase, pero o feito de trasladar ese tema a outro espazo mismo do colexio, con outras persoas que veñen de foras, apoiados con outros recursos, é moito máis intuitivo para eles, e eu penso que lles axuda a sensibilizarse moito sobre o valor da solidariedade, do voluntariado, moi ben explicado, por exemplo, desde o meu punto de vista, como eles poden axudar, porque ao mellor, claro, recollen cartos para alimentos, pero a mí os alimentos temos que dar papá ou mamá, pero que un tapón pode facelo el. Entón, podese, un neno, quero dicir, entón, podese sentir el responsable dese acto concreto. E entón, a mí pareceu moi, moi interesante. Por iso pedimos a túa colaboración, axúdanos a construir unha sociedade mellor.